Barababum, Osmar, Osmar, barababum, Osmar, Osmar. Na cidade do café da mañá, a rebanda de pan non se ten ningún fan. Non leva unha vida de molete, e o pobre queda só no final do paquete. Barababum, Osmar, Osmar, barababum. Osmar, a primeira rebanda do pan de molde. A volta ao instituto. Esa cara de can, non me digas que te botaron do campo de tiro con arco. Atinaches. Redemo, por que non me dixeches que hoxe disparaban con frechas chameantes? É máis divertido co día das frechas velenosas. A ti é moi doado falar. Stevie, és dos afortunados que aínda senten a parte esquerda do corpo. Por certo, non debías estar lavando coches. Por que ia facer tal cousa? Porque é o teu traballo. Tes razón, distraínme mirando un álbum de fotos moi chulas que encontrei. Ei, é o meu anuario do instituto. Trae. Pensei que era unha colección dos tipos máis raros de pansfeos.com. Ui, mira para esta bomba cardíaca e hipercalórica. Un momento, esta non é Xosi. Sí, íamos xuntos á gimnasia. Sacúdeme. ¡Sácateme de enriba, pasmón! Osmar, maldito perdedor fareludo. Coñeces este cara de trigo branco? Xosi, experta. Está na nosa clase. Ui, onde teño a cabeza? Boas tardes, señor Ostra. Son Osmar, señor Max. O que sexa. Segundo o regulamento da comunidade, está terminantemente prohibido encher o vestíbulo de cartas devoltas polo carteiro. Compra o aparello de abdominais de Stevie por 19,95, isto que é? O meu novo negocio deportivo. Pero por que as devolverían? Devolver ao remitente. Porque os adhesivos de Poképan non valen como selos. Ai, contra, botei a perder todos os que tiña. Ei, Osmar, mira, unha invitación á reunión do teu curso. Pode ser a túa grande ocasión, moldiño, non a desgracias. Ocasión de que? Delles demostrar que xa non era o fracasado máis insignificante que se viu no instituto. Bota o freo, a quen lle chamas insignificante? Xelatina era moito máis insignificante do que eu fun nunca. Velaí o tes? O que? Quedache segundo na táboa de insignificantes. Que lle parece, señor Benny? Brilla tanto que se ve o futuro. E vexo, ademais, que me vai dar a man porque cree que merezo unha propina das boas. Tamén ves que te vou despedir cunha patada nese cu fariñento que tes. Tamén o ves. Que? Pero, por que vai facer iso? Porque nunca vira un coche con menos brillo que este. Leva-o de volta e fai que brille de verdade. Estamos? Quero que brille máis cos dentes dun rapeiro ou tanto como o plástico da túa tarxeta de parado. Xa podes correr, necesito para o mediodía. E logo, por que estás amofado, Osmar? É a reunión da clase. Daría algo por poder impresionalos, pero van velo mesmo Osmar, un fracasado. Xa, pero podemos probar cun método que se chama mentir. Que queres dicir? Esa xente non sabe nada da túa vida. Para eles puideches converterte en todo o contrario do que és agora. Por exemplo, un millonario atractivo, triunfador e seguro de si mesmo. Pero dicir iso sería... Sí, unha mentira. Non perda o fío, Osmar. Que é o que sempre desexaches ser? Cal é o posto máis poderoso, feiticeiro e rechamante que se che ocorre? Xa o teño. Vicepresidente junior dunha empresa regional de colchóns. Veña, cos soños non se pode ser ruín, maldiño. Director do Servizo de Atención ao Cliente da revista Parques Naturais. Algo máis importante, algo que cause impresión de verdade. Xa, xogador profesional de trigobol. Agora falaches. Estás seguro de que é necesario? Santa Codia! Stevie, por que vou vestido como un axente de xogadores de trigobol? Non che dixen que soñaba con ser xogador de trigobol? Saca dai, quen vai crer que é xogador de trigobol? Ala, vai arreando, Osmar, que non teño todo o día. Si que o teño, pero...
Non sei, aínda che falta algo. Aínda pareces un... Osmar. Listo. Chamando Benny. Esqueceume puír o coche de Benny. Vai facer pastel de banana comigo. Hola, señor Benny, como lle vai? Onde está o coche? O coche? Pois aínda lle estou sacando brillo, señor. En fin, brillar xa brilla, pero aínda non se distingue desde o espazo. Preciso o coche para ir aos sitios, Stevie! Vas traballar nel toda a fin de semana! Saúde o seu novo chofer, señor axente de xogadores. Empeza o partido. Reunión de alumnos do Instituto Sagrado Panadeiro. É moi agradable. Estou contento. Quen é ese? Non che sei, pero pola pinta debe ser alguén moi importante. Hola! Que tal? Andades cocendo algo por aquí, compañeiros? Osmar, es ti de verdade, moldiño? Osmar, case non te recoñezo. Mirade pra él. Debes ter un choio apaixonante e maravilloso cando loces un estilo tan clásico como ese. Eu son axente. A xente de deportistas. Sí, axente de deportistas, nin máis nin menos. Vaya, sinto unha atracción repentina por ti. A xente de deportistas. Vai, a daquela representarás unha chea de xogadores de trigobol. Unha presada deles, eu son así. Coma quen? Chef, xogador que corre da patadas. Ese, sí, un nativo americano, moito tiñades que coñecelo. Mi madriña, chef xogador que corre da patadas, é o meu ídolo. Debe estar ben pagado ese posto, ou? O señor Osmar non fala nunca de cartos, señorita. Só lle direi que o seu soldo rima con moitos millóns. Osmar, meu, és ti. Brownie! Brownie, James Brownie, o de toda a vida. E logo ti a que te dedicas? Son o escolta do señor Osmar. Son cinto negro de karate e jiu-jitsu. Manda truco, meu. Onde aprendiches a moverte con tanto estilo? En fin, reza para que non teñas que sabelo nunca. Combatín contra terroristas, señores da guerra e cibors hiperintelixentes do futuro. E viven nun apartamento piollento no que só hai un fornelo avariado. É un estilo de vida sinxelo. Sí, e tamén me lustra os zapatos e fai todas as tarefas domésticas como lavar a roupa. Imos entrando. Por certo, alguén sabe que foi daquel mangallón parvo e bambeante, xelatina? Que eu saiba, segue sendo informático. Sí. Seguro que vive nun piso con outro fracasado e anda por aí presumindo de ser moito máis importante do que é. Outro fracasado. Estar podre de cartos tampouco vos é comer carnes en osos. Non sabedes cantos correos teño que editar ao longo do día. Que traballo é contestar uns correos electrónicos? Xa... electrónicos? Non, eu falo de cartas, correo de verdade. Sacas e máis sacas de cartas de admiradores e outras cousas que non podo dicir. De admiradores? Ainda hai xente que envía cartas. Estamos no século XXI. Hai nos parvos de remate. Traballo na oficina de correos. A semana pasada recibín 800 cartas de propaganda lixo do mesmo remitente. Utilizou adhesivos de Poképan en lugar de selos. Algún aluado. Perdoade, pero pareceu moir algo aí fora. Quedo contigo e despois volvemos á reunión. Signo de exclamación, signo de exclamación. Oístes, que enderezo ten isto? Agora toca saber que exalumno nomearemos estudante con máis éxito do Instituto Sagrado Panadeiro. Por se vos interesa, debo dicir que foi sempre un estudante aplicado e moi admirado por todos. Chucky leva agardando este premio desde a graduación. E o ganador é Osmar! Ei, Osmar! Suba ao estrado! Que alguén me diga que fai o meu coche aí fora! O seu coche. Hola, señor Benny. Stevie, maldito preguiceiro fareludo! Non é o seu coche, señor Benny. É unha ilusión óptica. Xa sabe, Venus está no seu vértice e os gases dos pantanos. Condenado anaco fedorento de pan sen glute. Ei, bola de graxa inflada, respete un pouco máis a xente.
Non lle pode falar desa maneira. Esta baguette é un empregado modélico. Non sabe todo o que fixo por vostede. Trouxo o coche aquí para que o recollese hoxe á noite, derreado de coidar das súas 7 aboas enfermas. E aínda así, sacou tempo para lerlles libros aos nenos cegos do orfanato. E este é o pago que vai levar pola súa entrega. Vaya, nin sequera merece lamberlle a sola dos zapatos. Que pase un bo día, señor. Pero... Que pase un bo día, señor. Perdón, foi un malentendido. ¡Sí! ¡Que espectáculo! Por certo, Osmar, tes que saber que durante a túa pequena intervención parou aí fora o teu mellor cliente cunha roda furada e entrou para chamar por teléfono. É incrible, chef xogador que corre e dá patadas! O meu ídolo! Hola, chef, como vai ese deporte? Non coñezo de nada a este fulano, de nada. Despistámolos. Non, nin tempo me deu a despedirme de Josie. ¡Pare! ¡Pare! ¿Cara onde van? Josie, xelatina, pero que... Podes creer que un chapón informático como a min inventase un sitio web chamado Facepan? Sí, hai que ver. Agora mesmo imos para a reunión de alumnos. Vai ser moito.